Neste vídeo vais a comenzar a explicación dos exercicios do tema de estadística descriptiva. Os exercicios que se van a explicar están dentro no ficheiro de exercicios propostos, que podedes descargar na web. E vais usar unha folla de cálculo na que están os datos xa preparados e que podedes descargar en Moodle no cartafol de datos para a clase. Entón, temos xa os exercicios e vou empezar con este exercicio. Primeiro, unha cousa, o objetivo dos exercicios é que entendades os conceptos de teoría, que aprendades a manexar un pouco da estadística. O exercicio non debería ser o objetivo en sí voso a hora de aprender, posto que cando acabes a carreira, se usades algo de estadística, desde logo non vai ser un exercicio. Ninguén vos vai pedir que fagades un exercicio. Sen embargo, si podes facer cousas relacionadas cas ideas que aprendedes aquí. Entón, aínda que haberá exercicios no examen e teoría, non é o objetivo aprender simplemente a mecánica destes exercicios, senón que é necesario que entendades o porqué, que é o que estades facendo. E ao mesmo tempo irei relacionando estes exercicios ca teoría e explicando os conceptos que considero interesantes. Entón vou empezar cun exercicio simple. O número 3. No examen de estadística, as notas obtidas por 120 estudiantes resúmese coas seguintes frecuencias relativas. Entón teño unha variable, as notas que reciben os estudiantes, e unha frecuencia relativa, a proporción de exames que recibiron esas notas. Pois a maior cantidade, o 26%, sacaron un 5. O 14% sacaron un 6, etc. Estas son as frecuencias relativas. Primeiro apartado. Construir unha táboa cas frecuencias relativas acumuladas. Transformar isto en frecuencia acumulada. O primeiro que tens que pensar é que vos piden, que teoría é a que tendes que explicar aquí. Bueno, primeiro, en realidade, antes tendes que pensar que datos tendes. Estes son os datos que tendes. Os valores que pode tomar a variable e a súa frecuencia relativa. E o primeiro que piden é, a partir da frecuencia relativa, calcular a frecuencia relativa acumulada. Como se fai? Vale, en teoría tendes que saber. As frecuencias acumuladas necesitades ordenar os datos de menor a maior, os valores, e despois, frecuencia acumulada significa para un valor dado, este 6 por exemplo, a frecuencia acumulada é o número de valores menores ou iguais que ele. Teríamos que sumar todas as frecuencias hasta chegar a ese punto. A frecuencia acumulada absoluta é 48. Sin embargo, piden a frecuencia acumulada relativa. Podemos facer, se tuvermos a frecuencia acumulada, dividíndoa entre o número total de datos. Teríamos esa frecuencia relativa. Senón, usando o concepto de frecuencia acumulada, por exemplo, a frecuencia acumulada para os 6 é sumar todas as frecuencias relativas hasta chegar ao número 6. Isto é o que me di esta fórmula. Entón, ímoslo facer aquí. Podríamoslo facer desta forma, pero é máis cómodo, máis habitual, poñelo noutro sentido. Fago con pegado especial, transpoñer. Isto fago simplemente por comodidade. Como para non inciso, estou usando como folla de cálculo LibreOffice. Exactamente aquí a versión 6.452, creo que ahora xa está máis actualizada e máis ou menos sigue sendo a mesma forma de traballar. Vale, eu teño aquí os valores e teño aquí as frecuencias relativas. Necesito as frecuencias absolutas acumuladas. E vou usar
esta fórmula. Sumar todas as frecuencias relativas hasta chegar ao valor. Por exemplo, frecuencia relativa acumulada de 2. A frecuencia relativa dime que unha proporción do 10% dos exames sacou un 2. Sumo todos os valores menos ou iguais que ele, ou sea, solo este. Para o 3 menores ou iguais, teño que sumar estes dous valores. Podo facer así. Cero más 0,16, 0,26. O 26% dos exames teñen un 3 ou menos. E faría isto sucesivamente. Por exemplo, que saquen 7 ou menos, frecuencia acumulada para o valor 7, é sumar todo isto, que se pode facer así: sumar a frecuencia acumulada anterior máis a frecuencia para o 7. E con isto se tería o primeiro apartado, frecuencia acumulada destes valores, desta tabla. Perdón, frecuencias relativas acumuladas. Segunda pregunta: cal foi a proporción de aprobados? Supoñemos que o aprobado estaba no 5, a proporción de aprobados será a frecuencia relativa de aprobados. O sea, estudiantes que sacaron 5 ou máis. Significa sumar todo eso. O 54% aprobaron, sacaron 5 ou máis. Proporción de estudiantes que sacou máis de 3 pero menos de 5. Empregando as frecuencias relativas e as frecuencias relativas acumuladas. Vale, empecemos. Máis de 3 pero menos ou igual de 5. Podríamos escribir así. Dos formas de facela. Unha, usando frecuencias relativas, que é máis fácil. Máis de 3, o sea, a partir de aquí, menor ou igual que a 5, aí. Teño que sumar esas dúas frecuencias relativas. Outra forma de facelo é que as frecuencias relativas acumuladas. Neste caso non ten máis sentido que de mirar un concepto, posto que é moito máis simple facelo desta forma. Pero se só tuveramos as frecuencias relativas acumuladas que sean menor ou igual que a 5, significa todos estes, o sea, o 72% son menores ou iguais que 5. Deses hai que sacar os que sean menores ou iguais que 3. Digamos, eu quero estes dos valores, maior de 3 pero menores ou iguais que 5. Eso significa, por un lado, todos estes, os que se lle sacan estes de aquí, e que me quedan o 4 e o 5. Pintando en cores. Menor ou igual que 5, todos eses, pero que sean maiores de 3, o sea, eses non. Por lo tanto, desa forma, será 0,72 menos 0,26.
Hai outra forma de enfocalo, usando un concepto diferente. Neste caso, insisto, é máis simple facelo para a frecuencia relativa. Isto é simplemente para entender a frecuencia relativa acumulada. Seguinte exemplo, ou seguinte apartado. Media aritmética e mediana e moda. Ben, mediana non sei calcular. A mediana entra como concepto, pero non vou pedir o cálculo. Vou deixar que eso que aprendes a facer con ordenador. De feito, hai varios sistemas para calcular bastante parecidos, pero que incluso dan resultados diferentes. Dá máis traballo a aplicación que a explicación do seu cálculo que a utilidade que ten. Entón, media aritmética e moda. Para calcular a media aritmética, aquí temos a expresión produto de todos os valores por súas frecuencias, suma deses produtos entre o número total de datos. Neste caso particular xa temos as frecuencias relativas, por lo tanto podríamos facelo desta segunda forma, multiplicar os valores polas frecuencias relativas. Volvamos aquí, hagamos un pouco de sitio. Entón, primeiro valores de x polas súas frecuencias relativas. Primeiro valor e así para todos. Xa temos o interior deste sumatorio, só nos falta o sumatorio. Media aritmética 4,7. Agora a moda. Moda simplemente é o valor máis frecuente. Como estamos con datos discretos, o único que temos que mirar é en que dato está a frecuencia máis alta. Todos estes datos, o maior valor é 0,26. Por lo tanto, moda igual a 5. Seguinte apartado. Tamén cuartiles igual que a mediana. Non vou facer preguntas sobre eles, pero non vou pedir o seu cálculo. Entón pasamos a varianza, desviación típica e coeficiente de variación de Pearson. Ben, para estes cálculos temos aquí a definición da varianza. Se a calculamos, a desviación típica non é máis que a súa raíz cadrada e o coeficiente de variación de Pearson, o cociente entre a desviación típica e a media aritmética. Esta fórmula podes usar para o cálculo, pero con calculadora é máis complicada, produce fallos con demasiada facilidade. Entón, usaremos unha fórmula alternativa relacionada cos momentos. Este de aquí, momento ordinario de orde 2 menos media aritmética ao cadrado, que é o momento ordinario de orde 1. É moito máis simple de calcular, por lo tanto será a que usaremos. A media aritmética xa está calculada. Empezase ahora polo produto dos cadrados dos valores polas súas frecuencias. Dado que ahora temos frecuencia relativa,
aquí van a ser as F-suites e non vai ser necesario dividirlo entre o número total de datos. Entón, primeiro, os valores ao cadrado polas frecuencias relativas. E así para todos os valores que están dentro do sumatorio. Unha vez que os temos, aplicamos o sumatorio e dame 24,98. Ollo, que se usásemos esta fórmula estrictamente ahora teríamos que dividirlo por 1, que é a suma de todas as frecuencias relativas, pero podemos prescindir de eso. Podemos un exercicio con valores absolutos. Entón, temos xa esta parte. Insisto que un ven de sumar todas as frecuencias relativas menos media aritmética ao cadrado. A media aritmética é 4,7 elevado ao cadrado. Ben, unha folha de cálculo hai que indicarlle que usar eso como operación, poñéndose no igual antes. Resumindo, a varianza 2,89. Desviación típica, raíz cadrada de eso. Coeficiente de variación de Pearson, raíz desviación típica dividido entre media aritmética. Recordo que estas son as fórmulas que estou aplicando. Bueno, esta segunda para a varianza e estas dúas para a desviación típica e coeficiente de variación de Pearson. Ben, con isto temos este exercicio resolto. Pasamos agora ao exercicio 9. Exercicio algo máis típico. Ben, danse os datos referentes ao consumo de auga en metros cúbicos, 75 contas, con estes consumos. O consumo máis habitual, 20 metros cúbicos, que son consumidas por 27 contas. Entón, media aritmética do consumo de agua. Como sempre, ignoramos a mediana, ignoramos os cuartiles e deciles. Moda, varianza, desviación típica e coeficiente de variación de Pearson. Ben, media aritmética. Exercicio 9.
valores por frecuencias dividido entre o número total de datos. O consumo son os XUIs, n son as frecuencias, multiplicamos os valores polas frecuencias, para todos os datos xa temos o de aquí arriba, agora temos que sumar estas cantidades, é o que nos dio o sumatorio. $2.360. Ahora sí. Y hecho, no nos falta dividirlo entre el número total de datos, 75. $31,47. Eso é a media. Seguinte, moda. Ben, valor máis frecuente, o 20. Que aparece 27 veces. Varianza, desviación típica e coeficiente de variación. Ben, igual que antes, varianza, multiplicar os valores de t escalado polas súas frecuencias, para todos os valores. Isto ahora falta sumalos. Temos xa a media aritmética, 31,47. Entón ese é o cálculo para completar a varianza. Varianza 151,18. Desviación típica, raíz cuadrada da varianza. E coeficiente de variación de Pearson, desviación típica, partido pola media aritmética. Ben, de cara á interpretación, que significa este coeficiente de variación de Pearson? O coeficiente de variación de Pearson é unha medida de dispersión relativa que permite comparar a dispersión entre grupos diferentes de datos, pero ten tamén un sentido a hora de decir se a dispersión dun grupo é moito ou pouco, e tamén de decir se a media aritmética representa ben o conxunto dos datos ou non. Este 31,47 podemos considerar representativo de todos estes datos, porque hai datos bastante diferentes. Sen embargo, a maior parte deles están nunha zona pequena.
ese 31,47 é razonable como representación? Ben, se o coeficiente de variación de Pearson é menor que 1, neste caso 0,39, algo cerca de 0, podemos decir que sí, que a media aritmética é representativa dese conxunto dos datos. Eso é unha interpretación que se dá. Ben, con isto teníamos os apartados propostos. De todas formas, aunque non explique como se fa a mediana e os cuartiles, para que vaya desentendendo o concepto, vou explicar un pouco. Mediana destes datos sería buscar a metade destes datos, o sea, se teño 75, aproximadamente 37,5. 50% por debaixo, 50% por encima. Cuartiles, pois depende. O cuartil 1 ten debaixo a cuarta parte dos datos. Cuartiles son valores que dividen desde os datos a súa distribución en 4 partes. O primeiro cuartil ten debaixo unha cuarta parte, o sea, o 25% dos datos. A segunda ten o 75 e a terceira, perdón, a segunda ten o 50 e a terceira ten o 75%. Son conceptos que debe de recordar. Igual que os deciles, por exemplo, o decil 1 deixa por debaixo unha décima parte dos datos. Deciles separan os datos en 9 partes iguais. Por lo tanto, o primeiro decil ten debaixo unha décima parte, o sea, 10% dos datos. Algo semellante para os percentiles, pero dividen en 100 partes iguais. Por tanto, o percentil 12, por exemplo, ten debaixo 12% dos datos. Imos seguir agora con outro exercicio de estadística descriptiva. Neste caso, o exercicio 7 dos exercicios propostos. Os ingresos por cliente de dúas empresas do sector son os indicados nestas tabuas. A particularidade é que unha delas non está agrupada en intervalos, é discreta, ou se discreta, mentres que a outra si aparece agrupada en intervalos. Dime que entre 100 a 200, supónse que euros, unidades, hai dous clientes, entre 300 e 302, entre 300 e 405, etc, etc. Ben, entón, primeira pregunta, ingresos do cliente medio de cada empresa, o sea, media aritmética do ingreso, a forma de preguntarlo. Calcularíamos a media aritmética para os dous. Ben, teño aquí xa listos os datos. Fago sitio. En media aritmética multiplicar os valores de x polas súas frecuencias para todos os valores, sumalo e dividir entre o número total de datos. Non teño o número total de datos, pero é fácil de conseguir, porque se teño as frecuencias absolutas, simplemente con sumalas xa teño ese número total de datos. Ollo, aquí hai un fallo bastante habitual, que é dicir, como teño solo 5 números, pois n igual a 5, non. N, número total de datos, é suma de todas as frecuencias absolutas. Boa fórmula. E isto sería o que tiña que facer. Media igual a 8.500 partido por 25.
Para esta empresa, en cambio, teño os ingresos en intervalos. Isto implica que teño que usar a marca de clase para facer os cálculos, que a marca de clase é a diferencia, perdón, é o punto medio de cada intervalo, a suma dos extremos entre 2, o sea, 100 máis 200 entre 2, 150, 250, etc. Polo demais, faise da mesma forma. Multiplicar os valores das x, ahora as marcas de clase, por as frecuencias. Sumar e dividir entre o número total de datos, que tamén son 25. Faise a operación sumatorio entre o número total de datos. Total, media métrica 422. Esos son os ingresos medios dos clientes de cada empresa. En cal das dúas ese cliente medio reflicte mellor os clientes reais da empresa? O sea, cal media é máis representativa? Que media aritmética representa mellor o conxunto? Ben, representa mellor a que ten menos dispersión. E para comparar a dispersión entre os dos conxuntos de datos, hai que usar unha medida de dispersión relativa, coeficiente de variación de Pearson. Ainda así, primeiro hai que calcular a varianza, posto que o coeficiente de variación de Pearson é a desviación típica entre a media aritmética, e a desviación típica é a raíz cadrada da varianza. Ben, o sistema é semellante. Primeiro multiplicamos cada dos dos valores polas súas frecuencias. Sumamos todos esos produtos, dividimos entre o número total de datos e restámoslle a media aritmética. Estas son as operacións que habría que realizar. Permitidme unha corrección. Ben, varianza suma dos produtos dos cada dos valores polas frecuencias dividido entre o número total de datos menos
a media aritmética elevado ao cuadrado. Isto é a varianza. Desviación típica a raíz cuadrada desta expresión e coeficiente de variación de Pearson desviación típica entre media aritmética. É bastante alto, 0,84, sigue sendo representativa porque non supera 1, pero está bastante cerca. Ben, faríamos os mismos cálculos para a varianza primeiro, produto dos cadrados dos valores polas súas frecuencias. Este é para o primeiro deles e outra vez recordando que se usa a marca de clase. Así para todos. Suma deses produtos e a varianza pasa a ser este cociente, o cociente entre ese suma deses produtos e o número total de datos menos media aritmética ao cuadrado. Ben, eso é o que me dá a varianza. Desviación típica, raíz cuadrada desa varianza. Coeficiente de variación, desviación típica entre a media aritmética. E agora xa podemos comparar e ver cal das medias é máis representativa. Como podedes ver, o coeficiente de variación da segunda empresa é moito menor que o coeficiente de variación da primeira. A media aritmética é moito máis representativa. Este 422, unha cantidade entre estes dous intervalos, é o que representa máis o conxunto. Podes ver, porque realmente hai 16 empresas dentro destes dous grupos. E queda un número menor fora deles, de aí que sea tan representativa. Mentres que aquí está moito máis repartido. Con eso teríamos calculado tamén a varianza. Teríamos feito cal das medias, cal cliente medio é máis representativo. Son máis homogéneos os de Perouro Resi. Ben, para facer isto necesitaríades o noveno decil, posto que di, consiguen o 10% dos clientes con máis ingresos de unha compañía. Que quere dicir eso? Que, digamos, se collemos o total dos clientes, separamos en deciles, o 90% queda ca empresa que xa existía e o 10% superior vai para a nova. Eso significa que nos quedamos que temos que buscar un valor que teña por debaixo o 90% dos datos. Eso coincide como concepto con noveno decil. Simplemente comento o concepto, aínda que non explique como se fai. A idea sería, se hai 25 datos, o 90% deses 25, e buscar como situarlos tanto en intervalos como sen intervalos. Listo. Ben, en cal das dúas empresas o cliente máis habitual é de maiores ingresos? Está preguntando pola moda. Maiores ingresos, aquí é simple, máis frecuente, o máis frecuente é ingresos dos 200 unidades.
Na seguinte empresa, ben, aquí xa temos intervalos, entón hai que ter cuidado. Neste caso podemos facer igual, posto que todos teñen a mesma amplitude. Pero se eso non pasase, habría que calcular a densidade de frecuencia. Por lo tanto, como o resultado vai ser o mismo con densidade ou non, vou facer aquí con densidade. Que é a densidade? A densidade é o cociente entre a frecuencia absoluta e a amplitude do intervalo. Entre 100 e 200 a amplitude é 100. Ben, neste caso todos son iguales, por lo tanto podo copiar, pero habría que adaptarlo en caso de que existisen diferencias. Unha vez que temos a densidade calculada, mírase onde están máis densos, que coincide con estes dos intervalos. Entón podemos escoller aí a marca de clase deles. Podemos decir que hai dúas modas, unha entre 400 e 500 e outra entre 500 e 600, e marca de clase cada un deles 450 e 550. Tamén podemos decir de forma simple, considerar todo un solo intervalo, é dicir que a moda é a marca de clase deses dos intervalos, ou sea, 500. Son dúas formas de enfocarlo. Simplemente quedamos con moda valor máis frecuente, que no caso de intervalos hai que facelo con densidades, porque pode que teñan distintas amplitudes. Entón, o que ten máis densidade é o intervalo que leva a moda, e tómase como valor representativo da moda a marca de clase do intervalo modal. Para rematar con esta sesión de exercicios propostos, vamos facer o exercicio 5. Dos atletas fan 5 carreiras para ver cal dos dos é seleccionado. Os tempos son en segundos os que aparecen aquí, sendo a media aritmética do primeiro 11,4, a media aritmética do segundo 11,2. Usando criterios estadísticos, cal dos dos atletas debe ser seleccionado? Pois, que se ve? Que o atleta B ten unha media máis baixa nesas 5 carreiras. Debería ser seleccionado? Se observamos os datos, o que se observa en realidade é que o que gana habitualmente as carreiras é o atleta A, excepto nun caso que ten un dato atípico. Recordovos que a media aritmética vese afectado polos valores anómalos, polos valores que se apartan moito. De aí que a media aritmética de A sea maior que a media aritmética de B, porque hai un valor demasiado apartado dos demais, é unha media menos representativa. Por lo tanto, podemos usar un criterio de decir, a pesar de que a media aritmética de B é menor, o número de veces que gana, pois é solo unha, por lo tanto poderíamos seleccionar B. Pero poderíamos tamén decirlo no sentido de que a media aritmética de A é menos representativa do seu desenvolvemento, da súa velocidade, posto que ten un valor atípico que lle afecta. Por lo tanto, non nos podemos fiar da media aritmética como criterio. Eso sería unha forma de razonarlo estadísticamente.